Bueno, benvidos e benvidas todos a esta primeira semifinal da Final Four cadete masculina que enfrontará os equipos Embutidos Salinense e Balonmán Culleredo Remax Riazor. Estou aquí cos adestradores dos equipos correspondentes, Diogo Pereira e Alex Seijo. E bueno, Alex, comenzamos un poquinho contigo, un equipo que vende prata, campións de prata, primeiro noraboa. Bueno, contanos un poquito, como chega o equipo aquí a Final Four? Bueno, despois de estar en plata durante todo o ano traballando moi duro, fíxose moi difícil, pero bueno, o equipo está mentalizado, está onde quere estar realmente. Despois de moito sufrimento, estamos onde queremos, así que nada, o obxectivo é gañar hoy e divertirse, por suposto. Temos que recordar a todo mundo que os equipos que chegan de plata a unha Final Four xogan unha eliminatoria previa contra o quinto ou sexto, dependendo dos equipos que haxa clasificados para o sector. En este caso, o Culleredo xogou a súa eliminatoria previa contra o Xiria a semana pasada e resultastes victoriosos. Bueno, Diogo, polo teu lado, unha liga moi disputada, con equipos daqui desta Final Four, Cangas, Lalín, Cisne campeón. Contanos como chega o teu equipo. Pois moi ben, creo que moi ben preparado. O único partido que perdemos foi un par de semanas contra o Cisne. Entón, moi satisfeito pola temporada. E agora a disfrutar desta Final Four. Sabemos que, bueno, nestes campeonatos tamén xoga a parte psicolóxica, a parte de como xestiona o erro. Bueno, sei que estamos preparados a nivel táctico e confiamos en que poidamos xestionar tamén as emocións. Agora, unha preguntiña, igual para os dous, sodes un equipo de ouro e un equipo de plata, non xogastedes en liga un contra outro. Alex, un punto débil e un punto forte do Lalín. Bueno, o punto débil aínda non o sei, se digo a verdade, aínda non o sei. E o punto forte está claro que é un equipo moi regular, leva sendo regular moitos anos. Este equipo ten moita calidade, son rapaces de alto nivel, e bueno, é moi complicado xogar sempre contra o Lalín. Diogo, tócache un punto débil e un punto forte do Culleredo. Pois seguro que a nivel defensivo van a estar moi intensos e a ver se o contrastamos. Pois nada, moitísima sorte aos dous e nada, empezamos con esta primeira semifinal cadete masculina. Moi boas tardes e benvidos a este pabillón Gustavo Rodríguez de Tui, onde se van a disputar as semifinales desta Final Four da categoría cadete masculina que enfrontará o Balonmán Lalín co Balonmán Culleredo Remax Riazor. Procedemos agora a dar as alineacións dos dous conxuntos e comenzamos cos protagonistas, cos xogadores do Balonmán Culleredo. Con número 1, Hugo García. Con número 2, Teo López. Con número 3, Hugo Bregua. Con número 5, Adrián Aneiros. Con número 9, Xoán Canedo. Con número 10, Fabián Manzo. Con número 12, Hugo Díaz. Con número 18, Xoán Bello. Con número 19, Jorge Outón. Con número 21, Jaime Serrano. Con número 25, Roy Fernández. Con número 27, Yago Allegue. Con número 28, Hugo Rodríguez.
Con número 49, Pablo Ares. Con número 60, Jairo Candamio. Y con número 89, Diego Piñeiro. Adestrador, Alejandro Seijo. Oficial, Rubén Allegue. Oficial, Xosé María Bello. Turno agora para os xogadores do Balonmán Lalín. Con número 3, Luis Martínez. Con número 7, Luis Rozas. Con número 8, Yago Cubiña. Con número 12, Carmelo Couso. Con número 14, Martín Vázquez. Con número 16, Sergio Sánchez. Con número 17, Brais Linares. Con número 19, Manuel Souto. Con número 20, Marco González. Con número 26, Mateo López. Con número 33, Borja García. Con número 47, Adrián Nogueira. Con número 79, Enzo Novoa. Con número 88, Joel Rodríguez. Y con número 89, Adán Ojea. Adestrador, Diogo Pereira. Axudante, Carlos Taboada. Oficial, Alexandre da Costa. Os colexiados do encontro, Martín Rodríguez e Diego Rivera. Auxiliados na mesa por Viviana Meira e Laura San Luis. Exercerá as labores de delegado federativo Aurelio Barreiro. Moitísima sorte ambos os dous conxuntos e que arranque xa esta primeira semifinal da Final Four da categoría cadete masculino. Xa estamos aquí de novo. Moi boas tardes a todos os que estades seguindo este partido dende os canales da Federación Galega de Balonmán. Se pola mañá me acompañaba un adestrador que a nivel femenino sabía moito como era Anxo Otero Panchi. Hoxe teño aquí a meu carón amigo, compañeiro Adrián Menduiña. Como estamos? Pois moi boas tardes, aquí estamos a ver esta Final Four de cadete masculino. Esperamos dous partidos moi igualados, a ver que nos deparan estes encontros. Pois como podedes ir mirando xa en imaxen, aí tendes sobre impresionadas as dúas alineacións dos dous conxuntos, do embutidos lalinense e Balonmán Lalín. E por outro lado aparecerá a alineación do Balonmán Culleredo Remax Riazor. Pregunta obligada, Mendu, como claves do partido, onde crees que van a estar eses puntos necesarios para levarse esta primeira semifinal? Pois depende de moitas situacións. Ao final o Culleredo vai depender un pouquiño do ritmo de competición que sepa competir despois de estar toda a temporada en plata, pero creo que ten táboas suficientes como para ser capaz de competir o Lalín. O Lalín ten un xogo sobre todo de 2-2 en ataque, no que saca moito rédito, con Martín aí na línea. Vai a depender moito da mente a portería. A portería do Lalín sé que se está enchufada, ao final é capaz de marcar as diferencias. Vai a depender un pouco desas defensas que consigan facer, de como consiga parar o Culleredo a situación de 2-2 con Martín. A defensa do Lalín pois é a ver se é capaz de parar ese ritmo trepidante que soen ter os equipos de Culleredo. Pois vamos a ver, están aí os xogadores preparados para comenzar o encontro. Vemos aí en imaxen agora os xogadores do Lalín, pero antes saludaban toda esa xente do Balonmán Tui que está facendo un traballo increíble. Aí as xogadoras do Carballal que gañaron a súa semifinal pola mañá e xa arranca o partido. Vemos o Lalín que sale con Luis, Mateo, Manu, Luis Rozas, Borja no extremo e Martín no pivote con Xoel na portería. Por outra banda temos a Iago Allegue, Fabián, Jaime, Jorge e Hugo aí na portería con Xoán Canedo no extremo. Vai Mateo aí o 1 para 1. Que ben Luis tamén. E o primer gol de Lalín. Xa. Sí, moi boa situación de lanzamento de Luis Rozas, que coa súa man esquerda foi capaz de superar o porteiro. Pues
Vamos a ver agora ese primer lanzamento de Hugo. Recordemos que estes dous equipos enfrentáronse no playoff para a Liga Oro. Ao principio nese grupo da morte. Sí, casi. sí. No que ao final decadeu o Culleredo en Liga Prata porque tocou un grupo que caeron os dous primeiros de Liga Ouro e o Culleredo que ao final está aquí nesta Final Four agora pelexando. Moi ben aí a defensa de Mateo. Ese cambio de oponente que fixo con Martín. Moitos xogadores de primer ano tamén os dous equipos. Que ven agora Manu nesa defensa, que rouba o balón o xogador de Lalín. Que ven aí, que penso que tropezou, non? Quiso facer a finta, penso que tropezou o tobillo mellor. Sí, eu non sei se torcería aí un pouco o tobillo, pero bueno, parece que sega. Non hai problema, son xogadores de Lalín, son xogadores duros. Así que vamos a ver agora neste ataque. La primeira defensa Martín, xa cambia, entra Adam ahora aí no pivote. Moito tempo xogando xuntos tamén este grupo de rapaces, Sí, un tanto estrano o cambio de Martín no minuto 1 do partido. Bueno, non sei se lle pasou algo, estaba premeditado xa. E aí esa entrada de Luis. Ten unha salida moi ben ao punto forte, moi boa. E despois xira moi ben o corpo para poder dar o pase. Sí. Ou incluso para poder penetrar. Vemos aí a Manu que o saca en cruce. Luis que se quere levantar, balón para Mateo. Esa finta de brazo. E aí 2 minutos. Esos golpes, decíamos que o nivel defensivo tiña que ser alto. Hugo, non aí o xogador do Culleredo. E vamos a ver con que nos sorprende nesta superioridade o Lalín. Vaya por el xogo o balón Adán. Manu aí no centro ordenando. Moi ben aí ese cambio, bloqueo de Adán por diante, moi ben, aí vai Luis, perdón, Borja, e adentro. Sí, moi ben xogada, superioridade numérica con ese bloqueo de Adam, e moi ben leídos espazos, e os movimentos en balón de Borja tamén moi importante aí nesa situación. Pues comenzamos con 2-0 neste minuto 2:30 da primeira metade. Vemos aí que move Fabián ordenando aí o seu equipo con Jorge, con Xoán. Vamos a ver agora ese quenteo de pasar aí a línea, que ven aí Xoán e se lle escapa o lanzamento. Ollo que levou aí un pequeno golpe despois do lanzamento. Se lle subiu, parece que se lle subiu aí un pouquiño, non? Non, parece que xa se do isque atrás. A ver se non é nada importante. Esperemos que non, aí parece que pode seguir, pero bueno, ten que sair 3 ataques exactamente. Ten que sair eses 3 ataques, xa vemos aí. Bueno, sí. Le están indicando Diego aí. Xa temos aí as indicacións dos colexados e tamén do delegado federativo, que lle dicen a Xoán Canedo que ten que salir 3 ataques. Vamos a ver agora. Sí, quizáis un pouco precipitada a acción de Xoán Canedo en ataque, sendo un menos, quizás mover un pouco máis a pelota e buscou esa acción con Carmelo aí na zona exterior. Que ven agora Manu, balón que quere chegar aí a Luis. Manu de novo co balón, un conxuntos agora os xogadores aí de primeira línea. Ven aberto aí por parte de Borja, moi ben Manu con Mateo que ya dá a Carmelo. Como empezou o Lalín, Sí. Como empezou o Lalín. Non vou aquí para que tanto Adán como Carmelo foron os cambios por Luis e por Martín no minuto 1. Sí. Ese cambio sorpresivo. Pero bueno, ainda así moi ben xogadas superioridades numéricas por parte do Lalín. E agora consigo a boa situación de lanzamento Culleredo, pois aparece Xoel aí tapando moi ben o pau curto. Decíamos que Xoel é un porteiro que como colla confianza vai a darlle moitos quebradeiros de cabeza aos xogadores do Culleredo. Aí vai Mateo aí nesa finta. Fráscase un pouquiño, vemos que volve a sacar Manu o balón, que ven aí Mateo de novo con Carmelo. Este chaval ten moitísima calidad no lanzamento e así o demostra. 4 minutos, 4 goles, 0 goles por parte do Culleredo. E sabemos que Alexeijo ten na man o cartón para o tempo morto. Sí, xa recupera agora o sexto xogador. Bueno, a ver agora coa igualdade de xogadores na pista, a ver se volve a coller sensacións boas ao Culleredo, porque a superioridade numérica, a verdade é que xogou moi ben estes ataques ao balonmán Lalín, conseguindo situacións de lanzamentos de en 6 metros. Moi ben tamén aí xogando esas defensas pares, tanto Manu como Mateo neste caso, que ven Hugo, ese lanzamento blandiño. O centro tamén é un pouco sacudirse quizás a presión, ¿no?, desta Final Four, o ambiente que hai, as gradas prácticamente están cheas polos dous lados.
non, quitarse así un poquinho estos nervios de oye, vimos aquí, vamos a competir ben, seguro que sale ben, a ver como vai Culleredo, xa están aí detalles de calidad, Sí, é o que falábamos antes, Charlie. Ao final, a competición, comezar con ese parcial 4-0 é romper un pouco esa sensación e seguro que encontra boas sensacións o Culleredo xa. E aí a temos, despois dese lanzamento de Hugo blocado por Adán, primer gol de Iago Allegue para que o Luminoso poña 4-1. Que ben Luis aí con ese amago. Que ben este rapaz, Sí, además, como decías ti antes, Charlie esconde moi ben o brazo e ao final despois é capaz de, con movimento, cambiar o lanzamento, o curto, o longo, ten moita variedade este rapaz. Vamos a ver agora aí xa este último ataque de Xoán Canedo para estar fora. Aí Fabián mandando, ordenando os seus compañeiros, vai Hugo caro centro. Continúa con Jorge, ese encadenamento de cruces que se quere levantar, a borde dos pasos, Fabián que traslada. Oye, que decía, teñas que haber tirado, Fabián que frena ahora un pouquiño, que ven Jorge, traslada a bola aí, que ven 7 metros conseguidos por Diego, por ese pequeno toqueciño, ¿no? No último momento do lanzamento. Sí, seguramente toquelle o suficiente para non deixarse tirar coa comodidade suficiente. Entonces declarou 7 metros aí. A ver agora Iago Allegue se capaz de transformalos e aí sen deixar tempo porteiro, pois para dentro. Sen moito aderezo, pero moi efectivo. Vamos a ver agora a ese 5-2. A sensación é que a Lalín lle está costando moi pouco transformar e facer gol e a que a Culleredo lle está costando un polín máis, non? Sí, é a sensación que dan de cara fora, polo menos están facéndose moi duros no centro da súa defensa 6-0 Lalín e o Culleredo está lle costando polo momento moito camiño facer esa situación de lanzamento clara. Moi ben esa man agora, aí pisan un pé de Jorge ou de algún xogador do Culleredo ou de Teo. Vemos aí que ven que dura a defensa. Ahora está collendo un poquinho máis de dinámica a defensa do Culleredo. Aí ese balón que traslada para Mateo, que se levanta. Parada de Hugo. Moi ben esa man aí. O tiro de Mateo. Primeira parada de Hugo. Que ven ahora balón para Xoán Canedo. Xoel que non está disposto a que isto sea fácil, Sí, ao final agora outra boa sensación, outra boa situación de lanzamento. Sobre todo están encontrando un poquinho máis de cara ás esquinas. E bueno, se agora que consiguen de por encima aparece a figura de Xoel, pois vai selle facer complicado o Culleredo. Vemos aí como xoga, vai xogar aí Luis ese 2-2 que se quere levantar, no, balón para Manu que volve con Mateo, que continúa aí cara a Carmelo, que este chaval sempre busca portería. E como se celebran ahora, que intensidade hai nos dous banquillos. Aí ese 2-2, non. Aí Manu, vemos a Manu que quere sacar a Mateo. Mateo que xoga con Luis, que ven aí Luis. A tira fora. Lástima non mirou aí a Dan que estaba solo na línea. Sí, seguramente, considerou que tiña o brazo libre. Agora Hugo que pon o 5-3. Carai, fai 2 minutos que decíamos Alex ten a cartulina de tempo morto. Ahora xa debe deixar por aí. Que ven agora Luis. No partido con moito ritmo, que ben vai Mateo. Adentro. Sí, superou moi fácil a Jorge Outón e logo non foi capaz de chegar a xuda na línea abaixo. A condición física de Mateo, coa zancada que ten e todo, chega a línea 6 metros moi fácil. Pues vamos a ver novo ataque. Pasaron xa voando 8 minutos e medio desta primeira metade. Hugo que move o balón para Fabián, que saca aí a Teo. Balón para Xoán, outra vez con Hugo, que tenta buscar o cruce. Aí, perdón, estaba dicindo Xoán, Jorge, que está no lateral dereito. Jorge que busca ese tiro en apoyo, moi centradiño. Outra vez, Xoel está moi ben colocado. É moi fácil para Xoel facer esas paradas. Sí, xúntanse no centro, poñen un pouco de brazos, tiro moi recto aí, moi fácil para o porteiro. Ao final parece que se están obcecando moito en querer entrar polo centro. Ao final teñen que ser capaces de abrir un pouco máis o campo, elevar uns balóns de cara fora, de cara aos extremos, situacións de 1-2. A ver se son capaces de corregir esas situacións. O Culleredo va a meterse en partido. Que ven aí gañada superioridade con esa finta de Mateo punto forte que trasladaba para Luis. E Luis lle daba o balón a Borja, escapouse o balón aí ao extremo. Tiña moito ángulo e ao final rectificando aí, marchousele por encima da portería. Vamos a ver agora unha nova oportunidade para o Culleredo. Remax Riazor de por
o máis ou menos 2 e agora si non perdona Xoán Canedo que pon o 6-4. Moi ben xogado tamén agora por parte do Culleredo. moi elevada agora de cara fora e ao final atacando a calle un 2 ao lateral dereito aí debo continuidade ben para fora. Xoán a primeira errouna, pero non é un chaval de fallar lanzamentos e a segunda non a desaproveitou. E menos co que nos estamos xogando nesta semifinal. Pues aí que move aí, opa, que casi se lle escapa, balón de novo para Mateo. Mateo aí incurriu en pasos. E ese pequeno pase, perdón, ese pequeno paso aí ca perna esquerda. Hugo de novo, que ven aí Luis. Moi ben Luis, aguantando a posición. Vamos a ver agora que prepara Culleredo para porse máis preto do Lalín. Levanta Fabián o puño. Iso é que Canedo vai ir por fora. Seguramente vamos a ver aí un corte de pivote para buscarse un para un, non vai o cruce, que ven Hugo respondendo largo. Ollo aí que se cae ese balón. Quedouse quieto Jorge, É como pelexan os dos equipos, os dos no chan pelexando por ese balón. Nota de importancia deste partido. Decíamos que eran equipos intensos, o banquillo así estaba reflejando. Vamos a ver agora nestes movimentos de balón. Alex animando os seus xogadores. Sacan aí a Adán, Luis, Mateo. Ollo na finta de Mateo. Xa provoca moitas axudas esa finta. Balón aí para Manu, que se vai pensar de novo. Finta de brazo de Manu. Balón para Carmelo aí. Balón que vai fora. Sí, errou o lanzamento agora Carmelo, que viña de anotar os dous anteriores. Bueno, a transición de Hugo ahora por parte do Culleredo, poñendo o balón na mismísima escuadra. Como te decía ao principio, Charlie, eu creo que o Culleredo vai depender desas situacións de transición, sea en primeira ou segundo oleada, é onde vai facer máis dano a defensa do Lalín cando non este colocada na súa línea. Claro, porque deixar formar a defensa do Lalín, ademais, home por home, seguramente o Lalín ten unha defensa moito máis compacta, moito máis forte, pode causarlle máis problemas. Moi ben agora aí esa defensa de Xoán Canedo. Sí, moi ben axuda. Vaya golazo de Hugo, Sí. Madre mía. Vamos a ver agora. A nos gustanos que haya ahora un pique sano, non? Entón que ahora, pues, por exemplo, un xogador do Lalín pues, meta outro gol así. Polo vendo espectador que están vendo esta semifinal. Eses goles sempre son bonitos de ver, sea do equipo que sexa. Ao final, un gol levantándose desde 9-10 metros e poñendo na escuadra, pois... E con contacto, porque ainda chegou un defensor do Lalín para tocar. Vemos aí a Luis, o 2-2, que ven aí de novo. Pero moi ben agora, moi segura a defensa do Culleredo. Aí Hugo, Teo no centro. Vemos aí Luis de novo que se levanta. E parada de Hugo de novo. Sale por la línea de banda. Ríese aí o porteiro. Moi ben, recoñecendo deportivamente que foi el quen parou. E continuamos de novo Luis. E agora non hai nada. Ollo que sale o contraataque. Balón para quién? Para Yago, que se vai tirar casi. E pisando aí. Penso que non se entenderon Teo e el. Estaban aí os dous a polo balón. Aí Manu traslada. Balón para quién? Para Borja no extremo dereito. E deulle na cara. Deulle na cara, moi ben. Pero aguantou moi ben Hugo, Aguantou moi ben Hugo. Sí, desplazouse con el rectificando aí, costa moito máis modificar o lanzamento e deulle na Vemos na aí a repetición, moi ben o rectificado e aí que xa miraba o brazo abaixo. Bueno, indiscutibles eses 2 minutos. Vemos aí a Borja lamentándose, Martín que lle dice, no, ostras, deume no codo. Bueno, home, non pasa nada. Son accións do xogo. A ver como xestiona Culleredo esta superioridade numérica. Sí, vai ser importante como xestiona a superioridade numérica, porque antes o Lalín aproveitou moi ben a súa. Vai Canedo por fora. Vamos a ver como xestiona aí ese bloqueo. Ollo, penso que se equivocou, tiña que haber saltado, Pudo haber saltado, sí. tiña o lanzamento máis franco. Eu penso que esperaba un contacto máis forte por parte do Lalín. Ao final veuse aí abocado a caída. Acabou con lanzamento, que bueno, boa parada de Xoel ainda aí. E aí sale Adán o cambio, entra Martín, que se vai a colocar aí nesa posición de pivote para que xogue o Lalín. Ordena a Manu os seus compañeiros. Aí que busca esa finta punto débil para que ven ahora. Ven a situación de empar de Xoán.
Vamos a ver como acaba isto con un golazo que pongo empate no marcador. Non sei se o puderon apreciar antes, pero levantaba Alex Seijo mientras miramos aí a parroquia de Culleredo. Alex Seijo levantaba os brazos como dicindo: se te levo dicindo 14 minutos, sal aí que vas a roubar o balón. E saliulle ben, que ven agora. Sí, ao final Mateo está generando moito desequilibrio, están chegando as xutas por parte do Culleredo, así que como non tiren de impares despois para intentar cortar esa penetración sucesivas, vai ser moi complicado para esas situacións. Mirade agora, tren de gravedade abaixo, seguramente exclusión. Aí para Teo, que xa marchou antes de que lle levantaran os 2 minutos os colexados, xa decía el, vai me tocar. E agora, bueno, igualdad numérica, 5-5 na pista. Sí. Vamos a ver, mientras se limpia aí un partido, pois, bueno, de momento no que as defensas acabaron por asentarse, pero que están tendo moita relevancia. Sí, sí, ao final cada un coa súa forma de entender esa defensa, co que levan traballando xa todo un ano, pero bueno, empezan a toparse cada un no seu tal, cada un tirando de impares, outro máis sólido xa baixo, coas axudas o seu físico con 6 metros, e bueno, parece que están asentándose aí, e o partido comeza de novo, minuto 15, 6-6, alabamos. Pois, quen non lo iba a decir despois deste gran inicio do Lalín, pero agora, oi aí Manu, que creo que tiña solo aí balón para Carmelo. Que ben puxo, colocou ese balón aí na cepa do pau. A por ese 7-6, antes veíamos a afición do Culleredo aí. Acabandes de poder ver en imaxen a afición do Lalín que enchen os dous estas bancadas do pabellón Gustavo Rodríguez de Tui. E move agora, ollo que vai recuperar dentro de pouco tempo Lalín. Sí, vai por fora, Luis aí que está agazapado a ver se consigue o balón. Que ven aí, Xoán. Dice Diego que ven de fora, non? Pedía uns 7 metros aí Xoán, pero bueno, o primer contacto aí de Martín parece que foi fora e non chegou a ser para 7 metros. Ben colocados agora, xa recuperaron todos os xogadores o Lalín. Move Fabián o balón que busca aí un para un, quere levantarse Hugo, no. Sigue o balón con Jorge, aí ese pequeno toqueciño de Manu. E aí vemos a Martín, que é unha das súas habilidades de salir o contraataque. E Hugo que para ese balón. Vamos a ver que vai para balón para Lalín. Pero moi boa parada de Hugo, Sí, sí, moi boa. A ver, aquí en contraataque a media altura, Martín quizás se equivocase un pouco na toma de decisión nese lanzamento, pero bueno, ainda así, moi ben cubrindo espacios aí, Hugo. Pues vamos a ver. Carmelo no centro, que dice Martín, tú bloqueame por aí, que Hugo facer o resto. Aí está, ese bloqueo aparece, que era o amago, que ven o amagou para Luis. Carmelo ordenando e Luis marcando. Sí, para dentro outra vez, xogando esa situación de bloqueo aí do pivote, generando a superioridade para a zona contraria con 3-2, movéndose moi ben sen balón outra vez o lateral dereito. Antes foi Borja, agora é Luis, acadando ese 8-6 no marcador. E vemos agora que recuperan o xogador excluído o Culleredo, entra Jaime a pista. Moi ben agora, Jorge buscando aí largo. Ese cruce con Fabián, de novo Hugo que quere filtrar, non filtra, moi ben, agora entrou aí Adri nese 2, moi contundente o xogador de Lalín. E de novo, empeza o traballo de cruces. Balón para Jorge que se levanta, un pequeno blocaje aí que ven agora Iago. Ollo, ollo. Pois vaya, estamos vendo aquí moita magia, Sí, ao final eu creo que o Culleredo está entrando no ritmo do partido que quere o Lalín na súa defensa. Está levando todo hacia o centro e ao final... ¡Que boa! Casi arroba Soel, pero caeulle a Xoán aí para empurrar a portería. Pero o que te decía, Charlie, ao final están levando todo o centro e o Culleredo parece que lle está comprando esa situación de ir a tirar aí en riba dos treses defensivos. Eu creo que non están atopando boas situacións de lanzamento aí nesas situacións. Non, por lo que decíamos precisamente antes, non? Que é unha defensa moito máis corpulenta e lle vai costar moito máis facer ese tipo de lanzamentos, así que vamos, sen dúbida. Vamos a ver agora aí Mateo que xoga con Luis, non? Están agora a entrar tamén Jaime, está dalle máis corpulencia tamén a defensa do Culle.
con Hugo aí. Pasamos por enriba antes a falta en ataque que sacou Jaime, que moi ben colocado para parar aí a Mateo. Ollo aí, que Jaime non contactou con Luis porque estaba a borde 2 pasos. Aí Dios, correcaminos Canedo, que pídelle calma a Alex, ¿no? Dice, no, puxáronme, pero hai que ir con un poquinho máis de calma. Balón que chega aí a Adri, que non se atreve porque pisou fora, ¿no? Sí, parece que marcou que pisou fora do campo. Ese apoyo non perdón, ca perna dereita que ven de fora da esquina. Vamos a ver agora un novo ataque para reducir a distancia. 9-7, vamos a chegar dentro de un minutiño, minuto 20. Pasou voando esta primeira mitad, Sí, a verdade é que sí. Parece que empezou o Lalín moi forte, igualouse as cousas e agora parece que quere marcar outra vez as diferencias o Lalín, pero bueno, xa van 20 minutos, tan só quedan 10. Ahora miramos que Hugo ten un pouquiño de descanso, sale Roy a pista. No lateral esquerdo do Culleredo, sigue Fabián aos mandos do equipo, aí vai Roy de novo, que tenta aí fintar. Está indo un pouco antes de tempo Jorge, non, a esa acción. Sí, non está ocupando o seu espacio, está respondendo o cruce, tendo que aguantar un pouco máis aberto na línea de banda para ver se está a calle aí entre 1-2 gañada. Están subindo por inercia moitos segundos aí, que ven agora ese... Vamos a facer a pregunta, vale? Porque sempre a facemos. Tú de que eres, Mendu? De rechace ou de rechazo? No, hai que aguantar sempre aí para coller esas situacións de lanzamento. Non pode ser que estén anticipando aí a transición todo o equipo. Aí en 6 metros no centro do campo ten que haber alguén pendente para coller ese balón. Nin máis nin menos. Vamos a ver agora este novo ataque aí despois de este máis 3 que acaba de conseguir o Culleredo, Ollo aí vai Jorge, intenta ganar a calle. A máis era o que íbamos a decir, tanto Adri como Manu ao principio estaban subindo en exceso, esas espaldas aí, tendo a Xoán Canedo na dereita, son unha solución, pasa que hai que encontralas. Pases un pouco imprecisos agora dos xogadores do Culleredo. Aí vai Rollo, cruce de novo, escapase o balón para Mateo. E ollo que pitan un golpe aí. Vamos a ver cuántos pases quedan, que solo debe quedar. Hay que lanzar, levántase Roy. Parada, acaba de pasar exactamente o mesmo. Que ven Jaime, pero... Ahí está. Con esa calidad, con esa delicadeza, pero se llama por fora. Pero non podes aproveitar o Culleredo estas situacións que caen solas aí en 6 metros. Antes aproveitaron a Lalín, tiña que aproveitar ahora o Culleredo se quería seguir vivo aí no partido. Seguro que se está acordando de nós. Jaime, hai que tirar a vaselina, que anda, hai que tirala, non cuando vamos nesta situación de partido. Que ven Mateo de novo, ollo que levou un golpe. Moi ben aí, collendo o balón Jaime. Que levou aí un golpe no estómago, ¿no? Sí, parece que se quedou aí. Está aproveitando ahora a situación de superioridade numérica na transición o Culleredo, pero cortou moi ben. Moi ben parado aí. Ese golpe aí no estómago é doloroso. Vamos a ver se se recupera Mateo. Que ven Roy aí entrando, continúa o balón cara o seu compañeiro, cara a Diego. Jorge, Roy, de novo aí ese. Moi ben a defensa do Lalín. E aí Mateo que pide un poquinho de calma. 17, continuamos co 17. Mateo mandando, dirixindo o seu equipo, Lalín. Ollo aí que agora tamén moita prisa. Ollo Luis. Luis que dice que lle dá o balón, claro, creo que non pode facer. Ten adaptado, rouba o golpeando para baixo, golpe franco a favor do Culleredo. Seguimos aí despois destes minutos de locura, onde se están sucedendo erros, máis que erros, imprecisións por parte dos dous equipos en ataque, non? Sí, ao final tamén se nota pois o nerviosismo desta situación deste momento da tempada. Ao final estánse xogando moito e non están atopándose todo cómodos os dous equipos. Que bo pase de Xoel, Moi ben ese pase de Xoel, e ademais do pase de Xoel eu quero centrarme, o digo despois porque está Alex Seijo solicitando tempo morto. Vamos a ver que dice os seus xogadores. Vale, Roy, estás en el exterior, vale, en el exterior, estás en el lateral. Diego, sigues igual de segundo y en el extremo. Yago, te vas a este exterior y estás en... Sí, estás en el central, vale. Xoán, vamos a trabajar un poco la 5-1 zonal aquí, ¿vale? ¿De acuerdo? Hay que
hay que estar Mateo al medio, lo sigo, me quedo. Si va Mateo al medio, no, hacemos un cambio de oponente simplemente, pero con agresividad, Vale, está bien. La pequeña son esos 2-3 lanzamientos que hemos fallado. Vale, hay que ajustar un poquito más ahora. Hay que ajustar esta distancia, por eso ponemos a Son aquí, para ajustar el 1 contra Mateo, que nos está haciendo un poco... Yago, está Yago, vale, de acuerdo, coordinados en esa faceta. En ataque sacamos a Swan continuamente, ¿vale? Vale, vamos. ¡Va! 1, 2, 3, cuide. Pois xa temos aí esas palabras de Alex Seijo aos seus xogadores, indicándolles, cerrando un poquinho máis a defensa con cando teña Mateo non o balón, que foi máis desequilibrante agora nestas últimas accións, e aproveitar tamén en ataque pois a variabilidade que ten Xoán Canedo salindo por fora para buscar pois ese un para un, non? Sí, agora parece que queren xogar esas situacións de Xoán Canedo por fora e así poder xenerar desde ese un para un que ten a continuidade cara a outras zonas ou generar ese para él mismo esa situación de lanzamento. Aí vemos como os xogadores lle fan caso ao entrenador. Vai aí Xoán. Martín é un xogador que está sempre a un nivel defensivo increíble. Van a ver ese 2 para 2 aí. Queren levantarse Roy. Moi ben agora aí. Balón para Jaime. No colle naide. Pero ese golpe aí ben indicado. Sí, ben indicado. Deixou ver se seguía a recepción de Jaime aí no pivote, pero bueno, non atopou e pitou o golpe franco. E agora tamén os cambios, non, que fixo Diogo. Sentou a Mateo, non, para que collera aí o centro de defensa Manu. Ten este 2 a Adri, que seguramente ocupará o extremo dereito para que Luis poda seguir xogando como está facendo nese lateral. Sí, e cambiou a Iago Cuiña de extremo dereito a extremo esquerdo agora. Vamos a ver se lle resulta, non, todos estes cambios. Mientras vemos aí a afición que se está agolpando neste pabellón, que ven esa circulación corta. Jaime que pelea, Jaime que quere seguir, balón para Xoán, no. Poquinho... Sí, unha mágoa a recepción, sobre todo do extremo esquerdo desdoblado, que a primeira situación de pase foi moi boa e non conseguiu atopar. Vaya golpe na cara acaba de levar aí Manu. Sí, non consideraron así os árbitros, pero sí que pareceu un contacto na cara de Manu. E ademais moi boa finta por parte do xogador de Lalín. Vemos agora a Manu, ordena tamén. Levanta aí a man. Ese 2 para 2 de Luis, que ese paso que ven, como aguantou aí, ese último momento, ese tercer paso. Sí, moi boa situación de pase, aí medio liftado por enriba da cabeza do defensor. Moi ben Iago Cuiña desdoblando aí a situación no centro por detrás da defensa, pero bueno, meteu o pé dentro da área e bueno, seguimos con 11-7 no marcador. Nova oportunidade para o Balonmán Culleredo. Remax Riazor de disminuir esa diferencia de 4 tantos. Aí vai Iago Allegue, xoga con Jorge, Roy. Ollo que ven agora, eso sí, que ven como xogaron aí. Ahora, ao non estar Mateo, precisa Manu ter que salir un pouco máis, Martín ter que tocar un pouquiño máis. Sí, por medo do lanzamento fora de Roy aí nesa situación, pero bueno, atopou moi ben a situación de xogo no 2 para 2 con Jaime. Vemos agora aí Manu de novo. Vai buscar ese 1 para 1 e quería filtrar. Rouban a bola. Que ven aí Xoán con ese roubo de balón. Manu de novo que vai buscar 1 para 1. Levántase. Un tiro moi franco. Ollo aí. Que vai un pouquiño forte demais. Sí, un pouco impreciso o pase. Pero bueno, a situación de pase tiña que ser esa. Estaba solo. Non chegou, pero bueno, hai que seguir intentando. Que ven Manu ahora. Que xogou perfectamente ese 2 para 2. Con Martín. Transforma de novo. Un poquinho de aire para Jorge. Eu penso que tamén o estaba necesitando. Sí, volveu agora no lateral dereito. E bueno, por parte do Lalín está generando moi boas situacións de desequilibrio, tanto Manu como Mateo. Antes están a partir do 1 para 1 generando moitas situacións de axudas que ao final generan unha superioridade numérica cara ao outro lado e están tomando boas decisións. Que ven agora Roy, que eu penso que mirou que podía lanzar e despois dixo, por vou fintar, a ver que pasa aquí. E non encontrou solución o lateral de Culleredo. Aí hai o 2 para 2 que ven Iago. Moi ben a axuda de Adri. Vemos que van pasando os segundos, que xa vamos a ter ese
Minuto 26, restan 4 para o final desta primeira metade. Balón para Roy, que busca finta. Escápase ese balón, que ven Manu aí, que Moi ben quere a defensa mirar. de Manu. No, Luis, que quere mirar a Cuña. Ollo que casi ya rouba Xoán, balón para Luis outra vez. Vamos a ver con que nos sorprende Luis, que ven a finta, punto forte, solta o balón. Ese balón que se escapa. Pois non. Sí, pero considero que o gol de Franco antes o árbitro. Eu non sei se foi suficiente porque ao final deu o pase igual como quiso, pero bueno, considero que o contacto foi suficiente para o golpe Franco e aí estamos. Aí Manu que vai sacar en cruce a Luis. Balón para o outro Luis, en este caso o zurdo que esconde moi ben o balón. Moi ben o lanzamento de Luis. Esconde moi ben o balón este xogador. Pon ese 13-8 no marcador. Un quiño agora atascado tamén na faceta ofensiva o Culleredo, que ven aí ese corte, pero moi ben Manu e Martín agora no centro da defensa asumindo. De novo Roy que xoga con Iago. Roy que vai a buscar a Hugo, ese cruce moi ben, ese cruce de novo. E unha pena que non corte un poquinho máis a defensa Jaime, non? Con un bloqueo, con un... Sí, ao final tamén non ao ser diestro vir da zona lateral dereito tampouco lle deu para adaptar ben o corpo e poder orientar aí a portería, e a defensa foi un pouco máis doada de Martín aí nesa situación. Vemos aí a intensidade que caracteriza a Luis Martínez. E agora... Pero como podes ver nesa situación mismo de Hugo Rodríguez, ao final van 3 a suda e non sai o balón de aí, van 3 como se teñen que ir 4. O Lalín está moi enchufado nestes momentos no partido. Minuto xa aí, pasivo, levan un pase que ben Roy. Como levou cara ao punto forte. Ollo, 2 minutos, pasillo central. Sí, central, sí, normal, pasillo central. Eu creo que Soel foi o suficientemente inteligente como para buscar esa situación, pero bueno, ten que ter cuidado Roy nestas situacións de non pasar por ese lado. Que pena, non? Despois dunha acción tan boa, agora ese chasco, non? De que te boten. Sí, ainda por riba o Lalín, polo menos de principio de partido, está aproveitando moi ben as superioridades numéricas. Vamos a ver como cae esta situación. Moi ben agora aí, que ven ese cambio, que ven sin balón Borja. Outra vez esa pequena permuta sin balón, non? Para que apareza Borja, que parece que vai un pouco coxo, non? Así parecía. Bueno, esperemos que non teña nada o xogador de Lalín. Vai de novo Xoán con Iago que se quere, e moi ben esa man de Borja, que quería trasladar directamente ese balón a Diego. Volta a empezar. Iago aí con Xoán Canedo, que busca finta, de novo Iago. Aí Adri, que lle dice, ollo que estamos aquí os de Lalín, que ven Hugo, moi ben, axuda, moi ben Luis, celebrando absolutamente todo. Que intensidade lle está pondo na defensa Lalín, Sí, a verdade é que están defendendo moi ben desde o principio do partido. Iago, continúa Iago, aí Hugo, ese lanzamento. Intentou sorprender, pero estaba moi ben colocado Xoel. E vamos a ver agora, neste último minuto desta primeira metade, a ver como prepara o Lalín de novo mismo traballo. E aí xa disposto a sacar de novo o conxunto do Deza, que lle traslada aí o balón a Luis, que busca finta para Borja con Luis. Luis que quere traslada ya Adri. Moi ben agora a defensa, sendo un menos os xogadores do Lalín. Se levanta Luis, que ben. E ollo, había pedido tempo morto Diogo, sí. Lamentase aí o adestrador do Lalín, pero vamos a escoitar o tempo morto do conxunto que hoxe xoga como local. Nogueira, cambia así, entra así de central, vas a xogar tío 2 para 2 con bloqueo. Vale, tes a Borja, tes a Rozas, aquí tes no lateral a Luis e tes no extremo a Iago. Conta, no golpe Franco, conta, a ver quen se está... Si están os dous... Claro, igual tes que doblar un pase alá. Si non, vais a... Cae aquí, te saca aquí, ven que te viene. Si no te viene de este lado, ya la vas a ganar pared. Te viene y ya vas a tener que doblar el pase. Laterales, ben escondidos, pegados a banda y boas curvas. Pois Diogo pediu o tempo morto para pedirlle que fixeran o que fixeron cando el pediu o tempo morto, non? Mais ou menos tamén
ben pedido non o mirara claro, non? Había empezado así a dudar o equipo e por iso solicitou o tempo morto o adestrador do Lalín. Vamos a ver agora se os rapaces estuveron atentos ás verbas do seu adestrador. Terminamos aí como disfruta a xente de Culleredo deste ambiente, aí ca música, bailando e todo. Aí as xogadoras do Meaño despois dunha gran semifinal. Xa pendientes aí. Vai Carmelo, que venga, escapase o balón a Borja, que xoga con Luis, que hai que tirar xa. E onde puxo ese balón? Onde puxo ese balón este rapaz? Sí, moi ben, Luis. 15-9, quedan 20 segundos para rematar esta primeira mitad. Hai que buscar... Ollo aí, ollo aí. Vaya lanzamento que se sacou Hugo, que ten... Recuperaron agora, xa son 6 no campo. E teñen 9 segundos, aí vai Xoán, ollo que se, gol, entra chorando, pero entra. Xa se vai a rematar esta primeira metá, quere tirar Martín. E parece que quería darlle unha ventana do pabellón porque ese balón se vai moi arriba. Remata esta primeira metade. Un 15-10 no marcador a favor do conxunto que hoxe xoga como local do Embutidos Lalinense Balonmán Lalín. Pero bueno, despois desta primeira parte un pouco imprecisa, non aí sobre todo nun segundo treito do partido. E os deixamos mentras vamos a tomar un breve respiro cas imaxenes desta primeira metade. Vémonos a volta. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh
Bueno, hola de novo a todos e a todas. Estamos aquí no descanso deste enfrontamento da primeira semifinal cadete masculina que enfronta os equipos embutidos Lalinense e Balonmán Culleredo Remax Riazor. Estou con Pablo Rodríguez, presidente do Clube Balonmán Tui. E, bueno, Pablo, contanos un poquinho como foi a organización deste evento, porque teño escoitado que currastedes bastante. Pues bueno, boas tardes a todos, grazas a todos por estar aquí, por acompañar ao Clube Balonmán Tui nun día tan grande para nós. Espero que todos saia ben, os cadetes realmente de Tui o merecen chegar á final e como colofón sería chegar ao Campeonato de España. Pero bueno, esa é outra historia que se xogará mañán, esperemos hoxe chegar á final. O traballo de menos, estes nenos merecen todo o traballo de salir daqui a 1 da mañán colocando historias, merecen que hoxe as cantinas estén cheas con xente axudando tanto dentro como fora, pero bueno, todo é por estes rapaces, esta xeneración de cadetes que realmente o merecen. Pablo, que xa casi me respondeste todas as preguntas. Contame, que significa para estes cadetes e para o clube organizar isto aquí, en Tui, na casa? Pues bueno, creo que é un pluse, creo que nos dá algo máis para chegar a esa final tan soñada e que, como non, poder gañala. E para nós como clube, pois creo que é unha oportunidade grande como para crecer como clube. Temos que darlle gracias ao Concello, darlle gracias á Federación por apostar por nós, a todas as administracións e, como non, a toda a xente que axuda ao clube e, como non, a estes pais e nais de cadetes que levan todo o ano con eles de aquí para lá e realmente o merecen. Bueno, e por último, para pechar, imos falar un poquinho do ambiente. Agora mesmo non o podedes ver, pero o pabellón está bastante repleto de xente e aínda non xogou o Tui. Pablo, contanos un poquinho do ambiente de agora e do ambiente de despois. Pois a verdade é que estamos orgullosos desta afluencia de xente, tanto dos equipos visitantes como dos equipos locais, que ainda non xogamos, pero xa os miramos por aí. Esperemos que mañán isto este a reventar, como non pode ser de outra maneira. O Balonmán Tui necesita o apoio de todo o mundo. Isto ten que estar a reventar. Grazas a todos. Pois nada, non podemos rematar mellor, así que deixo-vos de novo con esta segunda parte da primeira semifinal cadete masculina, porque está sendo un partidazo. Xa estamos aquí de novo mentras miramos aí os xogadores de Lalín que se estaban mirando na pantalla tamén. Estaban dicindo, carai, somos profesionales. Bueno, pronóstico despois do vivido na primeira parte, pronóstico para esta segunda, Mendu. Pois non me atrevo a dar un pronóstico, pero bueno, as sensacións do partido polo momento é que o Lalín está sendo superior, o Lalín está cimentando a súa victoria desde a defensa, estalle costando o Culleredo abrir esa lata, digamos, de conseguir situacións boas de lanzamento para poder marcar os goles, así que sea un pouco máis doado, pero bueno, a ver se agora no descanso o Culleredo junto con Alex foi capaz de asustar esas pequenas cousas e agora é capaz de xogarlle dunha forma un pouco máis distinta, máis directa, abrindo máis o campo, non sei, a ver que nos trae esta segunda parte, pero esperemos que consiga entrar no partido un pouco máis o Culleredo para facer un pouco máis emocionante todo isto. Pois mellor resumen o mellor visión para esta segunda parte imposible. E vemos aí como arranca xa o Culleredo
Decíamos antes, cando volvan a salir as imaxes do público, vou volver a facer esa petición que fixen pola mañán, pero de momento vamos a centrarnos no partido. Aí que ven agora o Culleredo, aí con un par de cambios, non, que presenta Alex. Volve Jorge aí o lateral dereito, pero ahora temos ali a Xoán Bello. E Jorge de novo para xogar, aí escápase ese balón a Xoán Canedo, unha pequena imprecisión. E vemos de novo aí Carmelo outra vez aos mandos. Cambio de defensa tamén o Culleredo, vai a 5-1 con Son aí no avanzado, a ver como é capaz de atacar agora o Lalín. Lalín, a ver, que ten máis que me parece un 3-2-1, está Jorge moi arriba, pero se vas baixando según Ben Mateo. É moi complicado, non? Eu penso que ten que recibilo máis arriba para que se produzan esas axudas un pouquiño nunha línea un pouquiño máis fácil, non? E despois obligarlle aí ao xogador de Lalín que conseguiu ese gol número 16 a pasar. Sí, ao final chega unha situación de 6-7 metros con un pequeno contacto, pero co brazo largo que ten, coa zancada que ten, é capaz de colocala onde a colocou e marcar o gol 16 no marcador. Nos vemos aí, Xoán que aí vai Xoán Bello, parao. Bueno, parecía que non quería entrar o balón no primeiro intento nin neste segundo, pero ao final entrou na portería e o que conta ao final. Moi ben aí Carmelo, que ben este rapaz, que maneja os tempos ás mil maravillas, que lle deu ese balón a Luis para que puxera 17-11. Vamos a ver aí, oye, dicindo Jaime, por favor, pásame ben o balón. Sí, pero Carmelo, que estás falando ti, xa se lle veían infantiles esas situacións de entender o xogo, de xenerar por demais. Non é un xogador egoísta, foi capaz de leer, abrir o campo para xenerar por compañeiro. E agora o contraataque de Borja e bo repliegue de Xoán Bello. Moi ben que rouba ese balón, ollo que Borja levou un golpe aí nesa caída. Sí, parece que pode seguir, a ver a transición en superioridade. Vamos aí a Diego. Es parada de Xoel. Madre mía, como está este rapaz. Ahora Borja que lle dice, vai, se non metín antes, quero meter agora. E ahora, sí, hai 7 metros, eses 2 minutos para Fabián por ese contacto co xogador. Pois sí, esa situación da parada de Xoel generou todo isto, porque Borja había quedado aí rezagado por un golpe, estaba só en 9 metros contrarios para generar o gol, pero bueno, ainda por arriba, 7 metros, 2 minutos, para poñerse 18-11 agora. Boa! Acabas de decir que xa se lle miraban cousas en infantiles a este rapaz que sabía de balonmán, pois aparte de saber de balonmán ten unha muñeca increíble, vaya golazo que acaba de meter Carmelo. É que no Municipal de Lalín se mira moito balonmán de calidad, Pois sí, además enganou moi ben a Hugo García con ese toque de muñeca, o que non pudo chegar de ninguna maneira. Pois moi ben agora Lalín, a verdad, están moi intensos, xa están con este desparpajo rapaces. A ver como vai todo nesta segunda metade. Oye, aí se chega a tirar a 7 metros. Sí, pero non se veu cómodo, un contacto aí por un lado, intentou seguir xogando e mandou na fora de banda. Pois a ver, non empeza moi ben esta segunda parte para o Culleredo. Oi, vaya, pasouse o xogo da magia aquí, o noso amigo Carmelo, Sí. Quiso darlle demais. Quiso demasiado con esa situación. Vamos a ver agora a 3 minutos e medio desta segunda metade, desta primeira semifinal cadete masculina aquí no pabillón Gustavo Rodríguez de Tui. Ataca Xoán Canedo con Jorge, de novo para Xoán Bello. Busca aí, que ven agora, sí, agora se decidiu, pero ata aí, con esa man aí abaixo, fixo que o balón petara no poste, gracias a ese toqueciño de Xoel. De novo Mateo con Carmelo, ese bloqueo, aí Luis que se queixa, pero... Sí, desequilibrase solo tal vez, pero bueno, aí Iago Allegue ten que estar... Sí. Xoán protesta, pero ao final quedouse quieto Carmelo e... Falta en ataque moi clara. Levou uno por diante. Falta en ataque moi clara. O que te decía, esta situación de superioridade numérica, ao final Iago Allegue ten que estar facendo unha situación de imparo, por menos xerando algunha dúbida aí nesa situación, porque senón Luis é capaz de entrar hasta 6 metros, pero como se estuviera na súa casa. Ni máis ni menos. Pasa que Luis quiso facer algunha cousiña máis, se liou un pouco. O xogador que está no lateral dereito, 5-1 aí, decía
tamén para facer ese desdoblamento. Ocupa Luis o centro agora. Vai buscar Mateo, que ven esa finta débil. Como lle pasa o balón a Adrián. E supera por baixo Hugo. Sí, moi ben aguantado no aire. Esperou a que se movera o porteiro para superarlo entre as pernas aí dentro do extremo esquerdo. Pois... Pero todo será outra vez por a situación de desequilibrio de Mateo aí nese 1 para 1, que fan que chequen as axudas, poda tirar con un ángulo bastante óptimo aí desde a esquina. Que por certo, é unha das poucas veces que Mateo saliu, xa o comentamos pola mañán, pero que ven cando miramos a un xogador salir o punto débil e darlle continuidade a man esquerda para eses detalliños técnicos que son moi difíciles de ver. Ollo aí ese golpe que levou. Sí. Vaya golazo acaba de sacarse ahora Xoán Bello. Sí, parecía que non iba a facer nada nesa situación e de repente soltou o brazo e onde a puso. Vemos aí que quere recuperar o balón. E move de novo Lalín. Está dicindo Alex que controlen un pouco eses golpes. E vamos a ver agora. Aí, Luis, ese lanzamento hoy. Nada, outro rechace máis que collen no centro do área en 6 metros. Iso non pode permitirse. Non pode permitirse porque xa van 2 goles ou 3 regalados no que vai de partido. E iso fai que a diferencia neste minuto 6 da segunda metade sea ese 20-12 a prol do balonmán Lalín. E aí eses agarróns. Moi ben tamén aí os adestradores calmando os seus banquillos, porque agora, claro, estamos no momento de que se poden xerar, que ven aí ese balón para Jaime. Moi boa a situación de Jorge Outón. E 2 minutos, sí. Claramente, ademais xa se vai el. Lamentase Alex Seijo porque, bueno, pues, é unha xogada moi evitable. Sí, moi evitable, pero bueno, supoño que as ganas de querer acurtar esa renda no marcador, pois ao final foi o suficientemente inteligente Martín como para non rifar o balón de principio, quedar na man e ao final xenerar esa situación de incurrir nese círculo central. Creo que falábamos antes que ven Martín ahora correndo a línea, que se escapa ese balón, que lástima. Pero era o que decíamos antes, ahora entramos nese momento no que pode haber certo grado de frustración, ou mellor de non xestionar ben esas diferencias de goles que podemos observar. Iso fai que os xogadores tamén na súa son moi novos, cometan estos erros dos que seguro van a aprender. A golpe levou ahora Xoán Canedo, ese doille aí tamén. Vamos a ver a repetición, ese sale trastabillado aí, ese golpe contra o Chan. Sí, sale contra, rebotado do primer contacto e cae contra o Chan. Pero bueno, nada máis que un golpe franco nesa situación. O Culleredo ten que ser capaz de baixar pulsacións agora, porque se entra nesta dinámica de protestas de querer resolver o partido en 3 minutos e remontar 7 goles agora é imposible. Ten que ir pouco a pouco, facendo as cousas o máis correcto posible e ir acurtando a diferencia pouco a pouco, porque senón vai a ser imposible. Pues vamos a ver agora como resolve aí Xoán Canedo para Fabián. Esas continuidades que están salindo bastante ben. Vai Iago ata o poste tamén hoxe. Sí, outra vez co Pau. Tuvo a sorte que tocou só el no rebote e saiu de banda, pero non están tendo sorte cara a portería nesas situacións desde a esquina. Unha mágoa. Vamos a ver aí de novo. Está moi sólido aí o porteiro de Lalín. Que ben Xoán, ganado esa calle moi ben. E que pena, que lástima que non lle dera esa continuidade. Xa estaba ganado, está generando moito ahora Xoán, pero bueno, polo menos agora están gañando amplitude no campo e xenerando esas accións entre 1 e 2, intentando penetrar, a ver agora se son capaces de soltar ese pase de cara a esquina e xenerar eses lanzamentos máis claros, pero bueno, parece que están abrindo un pouco máis as situacións no campo. Vai aí que ven agora xogando por parte de Jorge, moi ben, a intensidade que lle está metendo aí Adrián Nogueira a esta defensa. Levantan man, van arriba dos colexiados. Aí vai Fabián, outra vez Adri. Xa recuperan a todos os xogadores. Vemos aí que está Hugo preparado. Ollo que se vai levantar Fabián, no, pois levántase
Xoán, que lle queda ese balón aí medio morto, non... Sí, Xoán volve a protestar que lle dan o pé a Martín. Non sei se final debo ou non, pero bueno. Non apreciamos, pero tampouco foi a mellor decisión do mundo ir a lanzar por riba de Martín e por riba de Mateo. Así que vamos a ver como vai esta... De novo Carmelo, que pausa ten este chaval, A verdad que dá gusto mirarlo xogar. Moi ben aí Borja. Ollo aí, se non é gol. Bueno, estaba molestando o seu compañeiro, perdón, pensei que era Iago. Certo. Temos a Brais Linares que erra ese lanzamento, ollo Fabián que se levanta E aparece outra vez Soel na portería, outra vez. A verdad que axudado outra vez pola defensa, cos brazos tapando o tiro recto, pero bueno, é capaz de ter a lectura de a onde vai ir ese balón e atallalo. está facendo un auténtico partidazo. Tamén sendo un dos protagonistas e dos culpables de que Olalín teña 7 goles arriba. Que ben filtra ese pase. Oh, que ben a definición de Martín. O pase foi moi bo, pero a definición foi mellor deste pivotazo de Martín Vázquez. E agora ha fallado Guerrero, ¿no? Ai, doeume, pero despois deste que ben sabe, ¿no? Home, sempre sabe mellor cando o balón vai para dentro, además nesa situación, estando no chan e tirando o listado por enriba. O detalle de Xoel de cando vai, como utiliza tamén as mans abaixo, sobre todo que leva parado algún que outro balón. A verdad que lle está dando moito resultado. Vamos a ver moi aí. Moi ben a continuidade agora. Se falo dar mans, outra vez, que pena. Pero que magua, que magua, porque había sido un paradón. O que pasa que ao final acabou una metendo para dentro. Pero bueno, pongo 21-14 no marcador. Xoán agora con ese lanzamento. Move de novo balonmán Lalín, embutidos lalinense. Pero aí vai Mateo. Moi ben agora Jorge, moito máis arriba para poder parar esas acometidas do defensor. Vemos aí a salirse a zapatilla, Iago Allegue en contra a posición oportuna. E de novo Mateo que busca esa finta. Que ben, vaya clase. Moi ben a situación de defensa de Iago Allegue, indo en par aí e non deixando facer o pase con comodidade aí. Moi ben sacada a falta en ataque por parte de Martín, ainda que está un pouco de lado, ¿no? Sí, eu non sei se chega a poñerse do todo, pero bueno, é inteligente aí querer forzar esa situación, xa que iba en carrera aí Hugo. Pero bueno, tería que ver unha repetición para ver si é capaz de poñerse de todo diante e gañar a posición. Bueno, Alex, temos que decir que Alex está dicindo que sí o árbitro, que él lo mirou seguramente a posición de Alex para mirarla moito máis clara que a nosa. E aí intenta Adri superar. Vamos a ver con qué nos sorprende agora Olalín. Movendo tamén o banquillo aí. Vemos aí a Diogo que está movendo o banquillo para que algún rapaz poida ter minutos. Que ben Mateo, que ben esa continuidade. Ollo, Carmelo equivocouse. O bloqueo estaba por outro lado. E vamos a ver agora. Minuto 12, xa pasaron 10 minutos. Volveron a pasar voando. Levántase Mateo. Ese... 7 metros. Defensa interior, ¿no? Sí, por defensa interior. Saltou o bloqueo por la parte interior da área. Carmelo contra Hugo, un Hugo diferente. E Hugo García neste caso. Vamos a ver con que nos sorprende Carmelo. Sorprendeu tirando rápido. Sí. O portero foise para atrás, nese intre que iba para atrás estaba lanzando, era imposible para eles. Tempo morto de Alex Seijo para frenar esta diferencia. Vamos a ver qué dio adestrador do Culleredo. Calma. Deja, la prepotencia. Vale, Hugo, Regua, extremo, Canedo, lateral. Espera, la tenía con Bello, claro. Hugo Rodríguez, lateral, Iago, Teo... No, sigue Jaime 5 minutos más. Sigue Jaime. Xoán, estás en el avanzado, te vas para aquí, ¿vale? Roy, 2, ¿vale? Y Hugo Bregua, ¿de acuerdo? ¿Ok? No, Xoán Canedo, perdón. Tal cual.
Vamos, tío, este es Jorge. Espera, espera. El primero que lleva ahora cada Jorge, estás en el 2, claro. Sí, perfecto. Está bien. Las últimas defensas han sido muy buenas. Este es el trabajo que llevamos todo el año. Tenemos que morir con este modelo, ¿de acuerdo? Más velocidad en ataque, más velocidad y salir. Vamos a ver. Salimos del desmarque sin balón de los doses, ¿de acuerdo? A partir de un pasiva si queremos. mucho, pero 8 goles son muy pocos. Vamos. Quedome ca última frase aí dun rapaz de Culleredo que non podemos ver ben quen era, pero dice: parecen moito, pero 8 goles son moi pouco, queda moito partido, quedan 17 minutos e medio por xogar. Aí facendo esas pequenas apreciacións sale Seijo, e vemos que tamén responde dando aire Diogo aos seus xogadores, mete a un rapaz que se faltaba intensidade, pois vai sumarlle un pouquinho máis, non? Sí, que nos lo vai decir a nós, que vivimos na selección fai uns meses. Aí vamos a Enzo. Sí, señor. Non se vai a arrugar seguro este rapaz. E así tamén lle dá un aire que ven Jorge, que se blocaxe, que consigue a defensa do Lalín, que consigue Manu Souto. Balón para Luis. Luis que quere superar, supera, levántase. Nada, unha mágoa, non estaba mal, a verdad que non estaba mal pensado. Non, a situación non foi de todo mala. O árbitro non xoga, entón non se lle pode pasar o balón ao árbitro. Sí, este pase de Hugo foi un pouco longo demais. Un pouquiño escorado. E perdeuse por a línea de fondo, ataca Luis de novo, Luis levántase. E apara Hugo de novo, vamos a ver agora se encontra, se la ha encontrado, no. Como aí tamén Xoel está moi atento para que non se efectúen eses pases. Vai aí. Opa, vaya golpe, sí, ese toque final, toque final de Adri. Eu creo que queda enganchado un pouco por detrás cando vai facer o lanzamento, entonces sí que hai que ese golpe. E temos a repetición, moi ben a finta, e aí tocalle, ese toqueciño final. Enganchado por detrás, e ao final a caída é bastante aparatosa. 2 minutos moi claros para o xogador de Lalín. Vamos aí agora mentras vemos a Enzo en pantalla, mentras se vai secando a pista. E vamos a ver agora como reacciona, non? A esta superioridade numérica o conxunto de Culleredo. Pois sí, é unha boa baza para aproveitar agora e poder aproximarse así no marcador. Balón para Jorge, Jorge que abre, balón para Jaime, que filtra o balón aí, Xoán non. Moi ben basculado por parte do Lalín en nivel defensivo. Moi ben Jaime correndo a línea. E agora sí, quen debatir a Xoel. E suben a defensa, Sí, se suben a 3-3 aí, en medio campo prácticamente. E a ver como é capaz de desenvolverse o Lalín nesta defensa tan pouco habitual en categoría cadete xa. Lalín ten xogadores moi móviles. Se o balón chega, o mellor Luis e Manu, aínda que son xogadores ágiles, son un poquinho menos rápidos que Luis, pero como Luis colle o balón con tanto espacio, igual lle pon en un apreto, Que ven ese balón, recupera o Culleredo, balón para Yago Allegue. Quiere subir, ollo aí. Ese Jaime que pensou que fora saque. Aí Xoán que lle pasa o balón a Hugo. Vamos aí de volta. Balón para Hugo que xoga con Jorge. Jorge con Canedo. Canedo que se levanta. Ese balón que entrou con máis rabia. Que precisión. Sí, pero entrou. E vemos aí a afición a parroquia de Culleredo. De novo Manu. Manu que intenta aí facer esa finta, balón recuperado de novo. Outra perda, parece que está surtindo efecto. Ollo aí ese 2 van minutos. a ser 7 metros e 2 minutos. E como cambiou o conto despois dese tempo morto solicitado por Alex, Pois sí, eu creo que axudado sobre todo polo cambio defensivo. Al final consiguen 2 exclusións agora, recuperan 2-3 balóns. Parece que levan a man ao bolsillo. Roja. Non me parece unha acción de tarxeta vermella, é unha acción fortuita. Bueno, consideraba así os árbitros. Bueno, a seguir, non pasa nada. Enzo, ca súa sonrisa. É algo contagiosa, aínda que lle boten a roja, pois. Sí, vaise sonriendo. Vaise sonriendo, sabe que non é cartón vermello. E vamos a ver agora este 7 metros importante para as aspiracións do Culleredo. Iso non se pode regalar. Non pode regalar estas accións, Xoán. Non pode regalar estas accións cando ten balón para poñerse a 5 goles. Non é momento
non é momento, volve Mateo a pista. Presiona agora con 4 xogadores. Vamos a ver. Non está atacando la línea, ten que buscar ataque, senón os árbitros van a pedir que busquen esas accións. Ollo que busca Luis, balón para Luis. De novo, aí vai Manu, que finta caro o centro, balón para outro Luis. Recupera xa un xogador o Lalín, isto está un pouco atrapallado, recupera no. Balón, golpe franco. Levantan pasivos a... Xa avanzou moitísimo espacio, isto beneficia moito o Lalín. Mateo que filtra a bola, balón para Adri aí no curruncho. Moi ben superado aí o baixo largo. De novo... Pois pasaremos de poder poñerse a 5 goles para poñerse a 7 de novo. Aí está a diferencia dese 7 metros que non pode regalar aí o Culleredo. Oh, que pena ese lanzamento. Ese lanzamento poste que efectuou o xogador do Culleredo, Hugo Bregua. Tamén é curioso que as situacións de lanzamento ao final non están sendo malas. Ese punto de sorte tampouco está caindo do lado do Culleredo, porque van 4 paus aí en situacións boas de lanzamento que non está sudando na remontada. Pues vamos a ver aí agora. Ollo que hai un cartón amarelo o banquillo. É ser polas reiteradas protestas. Sí, entendemos que por la reiteración, o sea que ahora escoitose un no simplemente sonoro, pero un no protestando por la acción que consideraba que o balón eran para eles, pero bueno, supongo que será como diste Charlie por la reiteración. Estamos aí en un momento partido de ¡Uibo! Madre mía, vaya golpetazo que acaba de levarse Luis na cara. Se antes foi cartón vermello, eu quero apostar que agora tamén vai ser, Sí, pode ser perfectamente. Consideran que no, 2 minutos. Oye, pues además foi un vaya. Pero sí, si o hubieran sacado non hubiera pasado nada. Vamos a ver aquí a repetición. Vamos aí como non se mirou moi ben por esa rapidez do frame, pero consideramos que pois igual puido ser, non, que se pudiera marchar o xogador o pivote do Culleredo. Aí vai Mateo, que ven a continuidade, que ven Luis. Como xogan casi de memoria estos rapaces. 24-16 máis 8. Balón de novo para o Culleredo, vai Jorge aí, organiza o ataque. Balón para Xoán esa permuta. Ollo que entrou por ali Martín, de novo Xoán, que vai en cruce largo, no. Jorge, que está aguantando moito. Balón para Hugo. Está Xoán ali na esquerda. Un pouco atrapallado ahora este ataque. Vaya golpe levou Adri aí sen querer. Sí, un manotazo por parte de Hugo totalmente fortuito. Vamos a ver aí que ven Adri de novo na defensa. Quere engancharse. Recupera Xoán a posición. Y vemos que van pasando os segundos. Que ven aí, que ven agora. Parada. Moi ben Hugo aí. É moi inteligente Iago Achegue, que non se ve unha xogada, pero entrou a doble. Se chega a mirar aí Hugo nesa situación, estaría totalmente solo na línea en 6 metros. É un xogador moi listo, sabe aproveitar moi ben eses espacios. Por iso tamén Alex en categoría infantil tamén o facían ou usan de central, porque sabe ordenar moi ben e sabe o que necesitan os compañeros. Que ben Mateo aí saltándose ese posto. A ver nesta esa pequena reacción que tuvo Culleredo, que sí, que pintaba que iba a ir todo polo bo camiño. E agora que volve a acrecentarse esta diferencia. Sí, poñen a máxima diferencia no marcador, que é de 9 goles ahora. Xa se lle escapan os balóns aos xogadores. Vamos a ver que tal agora con Roy, Jorge e Hugo nesta primeira línea. Moi ben aí, moi ben a contundencia defensiva de Adri. Vamos a ver, saca Canedo de novo. Balón para Roy con Hugo, que busca finta ante Mateo. Jorge de novo outra vez. Están moi intensos os xogadores de la línea. Están un puntillo por riba. Sí, está costando moito, como decíamos na primeira parte, a defensa, cando están Mateo e Martín no centro, ainda por encima ponse máis dura a situación e non son capaces de romper esa. E ademais están buscando tamén esas accións contra os treses. Igual terán que buscar as accións hacia fora. Están indo moito caro ao centro, que tamén o decías tú vendo na primeira mitad. E aí un cambio. Séntase Adri. Entra Iago Cuiña. Aí ese extremo esquerdo. E vamos a ver agora. De novo Mateo que xoga con Manu. Moi ben aí esa impar de Hugo. Luis co balón.
De novo aí nese 2 para 2, que ven a finta, que ven Manu, podía haber lanzado, a verdade, estaba moi solo. Estaba moi solo Mateo, Sí, pero considerou que chegaba a Suda e intentou dar a continuidade para a zona contraria. Non foi unha mala decisión, ademais coa superioridade que tivo a finta aí nesa situación, e agora moi bo lanzamento de Manu. Moi ben Manu, que ademais sabe lanzar. E agora, decíamos, tamén mala sorte. Levan, ¿cuántos pode levar en esta segunda parte? 4 ou 5 postes? 5 ou 6 perfectamente. Entón, iso non axuda tampouco. Vemos unha diferencia de 10, un castigo un pouco excesivo. Quizás por estes pequenos fallos. Vemos que Diogo xa, diferencia de 10, con 10 minutos por xogar, empeza a facer cambios, entra outro deses infantiles. Marco, aí ese extremo dereito, ese zurdo de Lalín. Seguramente estaría xogando Enzo, pero por ese cartón vermello non pode continuar no campo. Vamos a ver agora Luis, que ven esa finta, sale ya estos pases sin querer, Sí, a verdade é que está en un momento do partido que hai un contacto e que hai o balón en 6 metros o compañeiro. Ao final, cando estás de 12, nótase. Está aí salindo todo Lalín. Moi ben aí Manu, que ven aí como filtra ese balón. E agora sí, definindo con tranquilidade, con soberbia e con esa muñeca que lle caracteriza a Martín. Para Pois sí. o 27-16. Pois sí, outra situación parecida de antes, deixándose caer, tirando un liftado por enriba da cabeza ao porteiro Culleredo. E Jorge xa que pediu o cambio, non aguantaba máis. Partido moi exigente tamén, estar chocando sempre contra a defensa do Lalín. Sí. Equivocase agora, moi ben Roy nese repliegue, pero equivocábase agora no pase Xoán Canedo. Vemos aí a Jairo, que ataca con todo o ímpetu que ten no corpo. Vamos a ver agora Aneiros, que levanta aí ese puño de novo para que volva a salir por fora Xoán. Abre Roy. Que parece que se lesionou Xoán. Aí foi un pequeno... Non parece que fora golpe, parece que o semelgo, non? Subise yo gemelo. Vamos a ver se poden... Algo lle tuvo que decir Martín. No, puido... Algo lle decía Martín porque se reían os dous. Deulle un pinchazo aí, no gemelo. Dice... Aí xa lle dice Alex Eijo que se retire. Mais tamén correr un risco. Sí, ao final van 11 abaixo, a falta de 8 minutos está complicado, digamos. Pues vamos a ver agora como resolven aí, dándolle ánimos. Veíamos a Alex, temos aquí en imaxen o xogador aí a Diego, que ocupa agora o extremo dereito, que ven a impar de Luis. Entrou agora Jairo Candamio no lateral esquerdo ali por parte do Culleredo. Ademais un xogador que todo potencia, Vamos, ven con ganas, pues, el pasou por todo, por medio de todos os de Lalín, Sí, ao final é un xogador que físicamente é moi potente, nesas accións de 1 para 1 pode facer bastante dano, superando nas accións directas aos defensores do Lalín. Prepárase o mismo para lanzar, adivinou as intencións tamén Xoel, pero con potencia puxo ese balón. Hai cambio na portería do Lalín, darlle enhoraboa a Xoel por o partido que se marcou hoxe, a verdade. A verdade que foi un auténtico partidazo do porteiro do Deza, un gran porteiro. Vamos a ver agora como sigue xogando Lalín estes últimos 7 minutos e medio que quedan para a conclusión do partido. Que ben Luis esa finta de brazo. Como esconde o balón este xogador? Levouse de 3 xogadores nunha mesma acción, a verdade, escondendo o balón e ao final acabando o gol número 28 no marcador. Jairo que sigue o seu, el que ir para diante, marcar, que todo vaya mellor. Vamos a ver agora como responde o Culleredo. Balón para Roy, que xoga con Aneiros. Aneiros que amaga ese cruce moi ben aí con Diego. Moi ben a disosión de mano aí. A verdad que están moi ben plantados. Jairo de novo, Sergio que dice, eu non quero ser menos. Vou a parar eu tamén. Pois sí. Mirades aí en imaxen os aficionados do balonmán Lalín animando os seus xogadores. Este 28-17 xa
6 minutos e medio para rematar o encontro. Balón para Luis, que busca esos 3 pasiños. Queixanse os xogadores do Culleredo por pasos que non existen. A verdad, dominou moi ben o ciclo de pasos esa parada. Cun tiro moi ben colocado que bate a Hugo. Pois sí, outra vez Luis movéndose sen balón moi ben o espacio e acabando outro gol no seu marcador. Sacan aí a Teo, Roy, que volve a xogar con Jairo. Jairo que está aí, parece. Uy, que venga agora Roy. Nesa suspensión, aguantando no aire. Pois sí, pero será sobre todo por acción directa de Jairo, Jairo parece que está conseguindo abrir un poquinho esa defensa do Lalín, tendo que chegar algunha axuda e xenerando por seus compañeiros. E aí temos a Marco percutindo o marco da portería do Culleredo para por ese 30-18. Faltan xa pois 5 minutos e medio para o remate do encontro. Isto vai seguir para Lalín moi claramente xa. Sí, con máis 12 no marcador é imposible. Antes decía complicado, totalmente imposible. E aí Manu, que é un rapaz pausado, podía haber cambiado de marcha, pero non a cambia. Pon ese 31-18 e vamos a ver agora que lle dice de novo Alex Seijo os seus xogadores. Antes estábamos defendiendo, nos estaban marcando gol, pero estábamos defendiendo, ahora ya no. No podemos dejar de defender, ¿vale? ¿De acuerdo? Saca de la distancia, ¿vale? Saca de la distancia y tráelo para aquí, para el punto débil, ¿de acuerdo? No te va a fintar al punto fuerte, no te va a fintar hacia el centro, ¿vale? Vale, Adrián, Teo, lo que pido es esto. Teo, ven aquí, ¿vale? Y este pase, y a partir de aquí salimos. Roy, muy próximo de tu defensor, ¿vale? A partir de aquí, Adrián, muy vertical, Adrián. Y el doble, que está todo eso, si dobla no está en todo. No dobles, abre el campo, ¿vale? Venga, vamos, tíos, vamos, terminamos, arriba. 1, 2, 3, cuidado. Yo creo que es importante acabar con buenas sensaciones ahora el partido. Quedan 5 minutos. Por lo menos irse con boas sensacións de cara ao partido de mañán. Iso é moi importante, ademais, pois sabemos aí os rapaces de Tui que se están achegando para animar o seu equipo local que xoga despois esta segunda semifinal. Vamos a ver como se reanuda o encontro, pero que decías, Mendo, pois sales para o partido para recordarlles que antes estaban xogando ben, estaban defendendo, o Lalín non estaba encontrando situacións cómodas, e agora, pois tamén ante ese cambio de dinámica que ven Jairo aí entrando cara adentro, pois tamén cambiaba aí un pouquiño a dinámica defensiva o Lalín. Vamos a ver ahora Luis, que lle quere aportar un pouquiño de calma. De novo aí Jairo outra vez co balón. Aguanta arriba o xogador. Define aí a placer por riba da cabeza do porteiro, por riba da cabeza de Sergio, para ver como pon ese gol número 20 no marcador. Decíamos antes tamén por eses paus, non? Castigo xusto, moi xusto vencedor o Lalín, pero un castigo excesivo mellor estes 11 goles de renta, Sí, quizá esos 11 goles de renta é un pouco excesivo, pero bueno, ao final o balón é así, hai que meter o balón na portería e se non acaba entrando, ao final a renta vai aumentando. Pois encaramos xa os últimos 4 minutos de encontro con 31-20 no marcador. Jairo facendo das súas. Xa, a verdad que as caras dos xogadores do Tui son, perdón, do Culleredo están todos a cabeza abaixo, mentras xogan os seus compañeiros aí. Vemos aí as impares moi ben de Lalín, moi activos, aínda que queda xa pouco tempo de partido. A ver se consiguen enganchar un par de accións positivas, polo menos para irse con outro tipo de dinámica. De novo Jairo. Pois sí, ao final está facendo moito dano do Jairo desde que entrou no terreo de xogo. Está sendo moi vertical, está querendo ir para dentro con moitas ganas. Ollo aí, Carmelo con Borja con Adán, aí, parada, ese 7 metros moi claros por ese agarrón no momento do lanzamento. É capaz de xirarse co agarrón do xogador do Culleredo e ao final o parar Hugo García
pois 7 metros. Aí vai Carmelo, que acaba de darlle unha volta a muñeca. E acaba de decir ya Hugo que, bueno, primeiro foi un liftado, despois tirei rápido e agora, pois, ensínote este toque de calidad que teño aquí. Pois a verdade é que está sacando o seu repertorio, Moi ben aí Jairo. El balón para Yago Allegue. Jairo aí, deportividade ante todo, preguntándolle a Marcos se encontraba ben. Carmelo aí que segue 22-22, 2 minutos e medio para pechar o encontro. Que ven Borja con Adán. Fora directamente o lanzamento do xogador de Lalín. Vamos a ver agora este ataque, este novo ataque. Xa hai hasta megáfonos por aquí achegándose. Sí, parece que o partido despois ven con bastante forza por parte dos dous equipos. Isto vai ser un fervedeiro, seguro que sí, pero estamos pendientes todavía de acabar este encontro. Aí vai Cuiña, que dixo a verse paso aquí entre Diego e Roy, pero foi moi complicado. Balón para Luis de novo. Ahora están, bueno, non, as axudas máis contundentes tamén. Agora o partido non demanda prácticamente nada. De novo Carmelo que xoga con Borja. Balón para Marco, Borja de novo, que ven aí Borja querendo chegar, ese lanzamento. Sí, aí confundiuse Jairo coa orientación, aí intentou contrabloquear cando o seu par era o lateral. Vemos aí, de novo Borja salindo aí con esa man esquerda, de novo Adán, e agora sí que é capaz de superar a Hugo García. Apenas un minuto xa. Vamos a entrar agora no último minuto do encontro. Lalín que, ollo, que tenga no banco a moitos xogadores importantes, que ven Roy, vaya suspensión, pero tiro moi centrado, pisando por parte de Adán, non? Sí, parece que evita pisando e dalle balón a Culleredo en golpe franco. Pois vamos a ver agora, pues decíamos que os xogadores, digamos, máis titulares, non, de Lalín, descansando xa desde fai. Sí, ao final o resultado no marcador dalle tempo a facer rotacións e a darlle descanso aos xogadores que mañán teñen outro partido, e ao final ten o equipo en xeral máis fresco, o equipo de Lalín. Pues vamos a ver agora. Aí que ven aí esa man de Aneiros para roubar ese balón. 15 segundos para que baixe o telón do encontro. Jairo que se levanta, ese balón que se lle escapa bastante. Aí que van a xa deixa de atacar Carmelo. Moi ben, ante todo a deportividade dos xogadores do Lalín, que celebran o pase a final de mañán. E xa temos a un dos equipos, Mendu. Sí, o primer clasificado para esa final da Final Four en busca desa plaza tan codiciada no sector nacional, e o Balonmán Lalín, que Elías Herais, Charlie, pois foi superior ao Culleredo, foi bastante superior ao Balonmán Lalín ao Culleredo, e bueno, creemos que xusto vencedor o Balonmán Lalín. Pois totalmente de acordo, Mendu, ademais plantados sobre unha defensa moi sólida, axudados e respaldados con Xoel, con moitas intencións defensivas que lle fixeron roubar balóns para poder marcar goles a placer. Así foi este encontro. Nos vamos a tomar un pequeno respiro para estar con vostedes no seguinte encontro, mentras vos deixamos casi imaxes deste Balonmán Lalín, deste embutidos lalinense Balonmán Lalín contra o Balonmán Culleredo Remax Riazor. E vémonos na seguinte semifinal, que enfrontará o Balonmán Tui e o Balonmán Cangas. Ata logo.
estamos aquí no final desta primeira semifinal. Estou con Xoel, xogador do Embutidos Lalinense Balonmán Lalín. Xoel, contame, porque o partido, a primeira metade moito máis igualada e unha con algo máis de diferencia. Contanos. Sí, bueno, ao principio do partido salimos algo nerviosos, pero grazas á defensa confiámonos e motivámonos máis e eso notouse no partido e roubamos máis balóns, estuvemos máis activos en defensa, máis intensos e, bueno, notouse na diferencia final do partido. Xoel, ao principio do falaba con Diogo e dicía que o equipo viña bastante motivado. Contanos un poquinho. Como chega, se seguimos igual de motivación e como nos imos desta semifinal? Bueno, a unha Final Four sempre se chega motivado porque tes aí a oportunidade de xogar un intersector e agora que pasamos a final estamos moitísimo máis motivados porque estamos simplemente a un pasiño e a ver quen é o noso rival de mañán. Exacto, iso agora, segunda semifinal, tú e que esperamos? A ver. Bueno, non sei quen pode ganar aquí ten outra afición, pero son os dous equipos moi fortes e notouse porque quedaron prácticamente igual na liga e vai ser un partido moi asustado seguramente. Pois nada, Xoel, de novo, noraboa por esta victoria e o pase á final e deixámosvos con esta segunda semifinal cadete masculina.